Hombre. Buenos días. Preferirse poner todo tipo de trabas, pues que tratamos de demostrar que sí hay e haberá. Eu quixera agradecer hoxe aquí expresamente o candidato Rajoy que se comprometa a recuperar un goberno xusto con Galicia. Non porque pidamos un goberno máis amigo da nosa comunidade que do resto das autonomías, senón porque non podemos seguir cun executivo tan hostil. O PP comprometeuse e farao a xerar as condicións para que calquera persona poida pôr en marcha unha idea viable con todas as facilidades. Cun respaldo financeiro, co apoio do seu goberno, con 3.000 euros para contratar o seu primeiro traballador e, por suposto, cunha reforma laboral centrada no emprego e que simplifique os trámites. Está creando pobreza e desigualdade para todos. 5 millones de dramas a los que este gobierno no ha sabido dar nada. Gracias, generales. Y gracias a cuantos queridos consejeros, queridos concejales, queridos anfitriones.